O Real de Portosín renova a súa directiva. José Codesido é o novo presidente e conta cun equipo formado por 9 membros. O Salón de Actos do Real Club Náutico de Portosín acolleu o venres pola tarde o acto de presentación da nova xunta directiva. O club renovou o equipo dirixente, agora presidido por José Codesido, e afondou nos proxectos que queren desenvolver para que o Real de Portosín siga a medrar. Hemos comenzado a trabajar en un plan estratégico que será presentado a los socios para su debate, mejora y aprobación. Hay una frase atribuida a Séneca que resume muy bien nuestra filosofía. No hay viento favorable para quien no sabe a dónde va. Nuestro objetivo es precisamente ese, saber hacia dónde queremos llevar el club durante los próximos años. Queremos un club más moderno y mejor organizado, un club con procedimientos claros, con una gestión transparente y profesional, un club capaz de atraer inversiones y recursos que nos permitan mejorar nuestras instalaciones, un club que continúe creciendo sin perder su esencia. Contribuír ao desenvolvemento da náutica en toda a ría e reforzar as colaboracións coas administracións. Tamén agradeceu e destacou o labor realizado polos presidentes, directivos e traballadores que lles precederon e afirmou que Nosotros recibimos hoy un legado valioso, un club con prestigio, con historia, con actividad deportiva y con una forma de entender del mar que lo ha convertido en una referencia en Galicia. Muchas veces la importancia de un club se mide por el número de socios, por los amarres disponibles o por las competiciones que organiza. Todo es importante, pero yo creo que el verdadero valor de un club está en su espíritu. Y el espíritu del Náutico de Portosín siempre ha sido el amor al mar. Portosín non se entende sen o mar, e o mar non se entende sen a súa xente. Este club forma parte da historia desta vila e desta ría. E presentou os 9 membros do equipo directivo. Fernando González será o vicepresidente, Juan Concheiro o secretario, Miguel Reboreda desempeñará o papel de comodoro, Ana Martínez será a tesoureira, Marcos Fernández o vogal responsable da escola, Xaquín Fernández asumirá comunicación, redes sociais e apoio ao comodoro, Pablo Reboreda ocuparase de eventos e tenda e Pablo Oliveira de pádel, ximnasio e actividades sociais. Tamén se presentou o novo servizo de hostalería e restauración baixo o nome de Salitre, que está rexentado por Cristina Rodríguez, profesional con ampla experiencia no sector. Un proyecto que nace con el corazón puesto en el mar, en nuestra tierra y en las personas. Quiero agradecer de manera muy sincera al Club Náutico de Portosín y sobre todo a su junta directiva la confianza que han depositado en nosotros para asumir esta responsabilidad. Mi familia y yo venimos a trabajar, a escuchar y a construir. Queremos que Salitre sea mucho más que un restaurante. Queremos que sea un punto de encuentro, una casa abierta donde los socios del club, los vecinos de Portosín y quienes nos visiten encuentren siempre una mesa, una sonrisa y el sabor de nuestra costa. Creemos en la hostelería entendida como cercanía, en el producto de calidad, en nuestros pescadores, en nuestros marineros, en nuestros productores y en todas las personas que hacen posible que Galicia sea una referencia gastronómica en el mundo. A tenente de alcalde de Porto do Son, María José Maroñas, deu a benvida aos novos membros do equipo directivo do Náutico de Portosín. Gústame e ao mesmo tempo me emociona porque esta nova directiva vexo que ten moita mocedade. Entón penso que ides a facer un traballo espectacular. Todo o traballo dunha directiva non só é a directiva, sino que o traballo que fai a directiva o fai sempre pensando en todos os socios. Entonces penso que é un traballo en conxunto de socios e directiva. Entón, moitísima sorte porque penso que o ides a facer moi ben. E moitísimas gracias porque a donde ides sempre levades o Concello de Porto do Son con vós e o promocionades. E moitas gracias tamén porque promocionades a Portosín, a esta fermosísima vila. Tamén estivo a deputada provincial de Infraestruturas Viarias e Obras Provinciais, Mónica Rodríguez. Na súa intervención destacou a historia do club e compartiu os seus desexos de que a nova directiva siga impulsando o Náutico. Que así vai ser para fortalecer sin dúbida algo tan importante como é pois o deporte neste paraíso, nesta ría de Noia e Muros, a cal pois eu aquí orgulloso de estar aquí nesta terra, así que non falten esas forzas. Que non falte esa vitamina con ese ADN que seguro que non. Así que nada, quero felicitarvos, agradecer que contases ca Diputación, dende logo tamén trasladar que por parte da Diputación, non, que aí a tesorera hai un ratiño xa me facía aí un guiño importante, pois levarei, tomo nota de todas esas peticións, porque sin dúbida pois eu creo que a Diputación tamén ten que estar, tamén ten que colaborar, e a tesorera xa estaba facendo as súas funcións, así cheguei pola porta, así que levo recadiños como ten que ser, se non se pide, pois non vai haber nada. Entón, así lle traslado ao presidente, intentaremos dende logo que a Diputación da Coruña, pois que sempre colabora co deporte, pois tamén este sin dúbida apoiando aquí o Real Club Náutico de Portosín. Mentres que a directora territorial da Consellería de Deportes, Mar Ferreiro, afirmou que o Real de Portosín é un gran referente no deporte galego. E motor económico e social da comarca. Como sempre vos digo, cada vez que veño por aquí, axudades e moito a dar visibilidade á nosa Galicia calidade. Moitísimas gracias. É un día de celebración, por suposto, pero sodes conscientes que é un día de gran compromiso e responsabilidade. Asumides as rendas dun club con case 50 anos de historia, se non me equivoco, o ano que vén, verdad? Haberá grandes celebracións. Tedes a honra de asumir un traballo inmenso, pero contades co mellor dos activos. Uns usuarios entregados, tanto os socios como simplemente navegantes en tránsito que quedan maravillados e sempre queren volver a este Real Club. E non é de extrañar, pois a paraxe é incomparable e a xestión tanto deportiva, social, humana e institucional está a ser estupenda. A nova directiva garantiu traballo e diálogo para seguir impulsando o Real de Portosín.